euros o ano o contrato da grúa firmado polo Partido Popular para e que vostedes queran limitar, primeiro, ao non ter justificado a necesidade financeira de incrementar as taxas e impostos e despois o impedir que este pleno poida dictaminar o conxunto das ordenanzas fiscais, todas elas e non apenas 5 destas. As familias reais, non para os titulares de prensa. Unha fiscalidade con rostro humano, non un imposto encuberto de propaganda. Queremos ordenanzas que non se recauden, senón que redistribúan, que non panalicen os forzos, senón que acompañen a cidadanía, que non sexan un peche contable, senón unha ferramenta para construir cidade. Por todo isto, señor alcalde, votaremos en contra destas ordenanzas, porque Vigo non necesita máis presión fiscal, necesita máis xestión, máis empatía e máis responsabilidade. Permítame aquí unha última reflexión. Con esta aprobación o BNG, os puntos 2, 3, 4, 5 e 6 que cumprirá votalos antes de cada un. Empezamos a votación, punto segundo, ordenanza fiscal, impostos sobre bens inmuebles, voto particular do BNG, votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Procedemos a votar o texto do punto segundo. Votos a favor? En contra? Abstencións 0. Queda aprobado por 19 votos a favor e 8 en contra. Que sen o recoñecemento que merecen. Traballadoras que a veces teñen que traballar con medo diante de ameazas ou de agresións e que non